Coincidindo co 44 cabo dano de Álvaro Cunqueiro, a editorial Galaxia recibía este venres 28 de febreiro a distinción de entidade cunqueriana de honra. Os actos deron comezo como é tradicional cunha ofrenda floral no cemiterio Vello diante da tumba de Álvaro Cunqueiro. O deputado de Recursos Sostibles, Francisco Cajoto, asistiu á homenaxe organizada polo Concello de Mondoñedo e a Casa Museo Álvaro Cunqueiro, que chega á súa 9ª edición. Logo, na Casa Consistorial, o presidente do selo editor, Antón Vidal, recollía este recoñecemento ao vencello histórico entre Galaxia e os seus fundadores e Álvaro Cunqueiro, pois foi onde veu a luz a meirande parte da súa obra que aínda hoxe continúa a publicarse. A editorial Galaxia, que este ano celebra o 75 aniversario da súa fundación, tivo un papel decisivo na recuperación literaria de Cunqueiro na posguerra, etapa na que apareceron algúns dos principais libros do autor mindoniense, como Merlín e familia ou As crónicas de Sochantre.